Outono Fotográfico, festival de fotografía máis antigo da Península Ibérica con 35 anos de historia ás súas costas. Unha vintena de localidades de Galicia e do norte de Portugal acollen durante os próximos 2 meses 85 exposicións. Descrenzas de xénero, de fe, mesmo da propia fotografía, descreer, cuestionar a realidade como único xeito de avanzar. Nun momento onde a fotografía está variando moito o que son todos os soportes e o medio, incluso o medio, e entón pois a propia descansa da fotografía tamén a trataremos, non? O outono é tempo de fotografía en Galicia dende hai máis de 35 anos. O que naceu como un festival de fotografía amador conseguiu manterse no tempo, converténdose no segundo máis antigo de todo o mundo grazas á súa viraxe cara ao mundo da arte. Unha plataforma sobre a fotografía contemporánea con presenza galega e internacional. Como pode ser pois Tamara Wasaf, Laura Benhayen, Ángel Pantoja, é dicir, autores que están pois digamos no top 10 de todos os festivais internacionais. Temos un grande espazo para, evidentemente, para autores galegos como pode ser pois Eva Díez, Xaquín Rosales, e despois un espazo destacadísimo para todos aqueles autores e autoras emerxentes. 22 localidades, 4 delas en Portugal, acollerán o traballo de 280 autores, unha disección de realidade dende a ollada introspectiva do obxectivo.